Galiza é a terra dun pobo que, como os castiñeiros centenarios, construíu o seu progreso dende as raíces da súa tradición. Non podemos esquecernos da tradición. É dicir, os que vimos agora pisando forte na cociña, podemos crear. Pero sen os coñecementos que nos transmitiron as nosas nais e as nosas avoas, sen esa tradición base, non podemos facer grandes cousas. A miña carreira pues, foi evolucionando hacia un tipo distinto de música, pero cando pregunto, isto realmente sona vos galego? E a xente dixe sí. O traballar nesta empresa non é solo o afán de facer cartos, senón que é un sentimento de que estou facendo algo pola miña terra. O que fixemos foi implementar ainda máis esta calidade para facer que o aceite galego, que o noso lei, poida competir a nivel internacional. A medida que vas profundizando no que son os mercados exteriores, tamén te das conta de que a xente é moi receptiva e acabanse dando conta de que a imaxen de Galicia non é a que tradicionalmente se mostra por aí adiante. O futuro de Galiza está nas mans dos que estamos empezando, desde o meu punto de vista. Somos xente xoven con moitas ganas de facer cousas. Eu estou seguro que se nos interesásemos máis por coñecernos, nos creeríamos moitísimo máis.